Niña triste en el espejo me mira prudente y no quiere hablar. Hay un monstruo gris en la cocina que lo rompe todo. Que Pues tratarla mal, o sea, pero como empujándola todo el rato, molestando, molestándola, por exemplo. Sendo malos amigos, darlle no ollo, tratarme mal. Y no dejar de hacer cosas que a la gente no le gusta. Que empuxarlle, facerlle cousas malas, empuxarle e pegarle, darle patadas, facerlle daño a persoas, darle puñetazos, darle patadas, tirarle cosas. Ou tirarlle, pois, auga. E darle arena en los ojos. Facerlle a zancadilla. E darlle puñetazos. Eso é moi malo. E pegarle en toda la cara. Pegarlle, insultarlle, pegarlle patadas, tiralo, empuxalo, dar patadas, insultar, empujarle pa que se caiga por las escaleras, adrede. Puñetazos, puñetazos, castigar, pegar, dar patadas y castigar. Y castigar. Castigar y todo de eso. Tirarlo contra la pared. Cuando se hace daño a alguien, reírse de él. Cuando una persona se cae y no la ayudas. Cuando unha persona está en silla de ruedas y tú no le querías ayudar y lo tiras por todas las escaleras. Si un niño necesita ayuda, hai que ayudarlo. Pois tamén as ameazas, pois cando o home pega a muller, por exemplo. Matar, violar. Maltratar a alguén é despreciar a alguén ou facerlle dano de calqueira maneira, psicológicamente ou físicamente. Maltratar a alguén é portarse mal con alguén, como facerlle bullying ou parecido. E quitarle a alguén un juguete. Eso. Violencia de xénero e violencia escolar. Insultar cando teus amigos dinche algo que tú non queres e faite máis daño que pegar. Eu coñezo a violencia que, por exemplo, que se lle fan normalmente os homes ás mulleres. Eso é a violencia machista. Mandan facer todo o que deberían de repartirse o traballo e se carga un con todo e outro descansa. Puedo leer el miedo y se acerca. Porque algúns homes cren que as mulleres son inferiores a eles. Prodúcese porque hai homes que se creen superiores ás mulleres. Sí, Eso. polo machismo. Sí, polo machismo. Porque algúns homes teñen ciúmes das mulleres. Tamén hai veces que os homes tratan ás mulleres como se fosen súas, os seus xoguetes, os seus obxectos. Sen ter por qué. O home sempre pensa que é o home da casa e todo ten que facer a muller, pero el tamén debería Porque os homes sempre sempre mandan ás mulleres, eso non pode ser así. Porque a xente é moi salvaxe. Porque algúns homes creen que as mulleres están só para facer sempre as mismas tarefas. Polo machismo. As tarefas sen poder sair de casa, sen Porque non hai igualdad. Porque o home se cree máis que a muller. Ou Porque a veces os homes non saben que todos somos iguais e que Porque pensan que somos máis débiles. Pero non é así, somos iguais. Eu sentiríame moi mal e buscaría axuda. Aínda que non coñecera as persoas que estarían por alí. Pois eu me poñerme en medio, en paz, en paz. En paz e tranquilidade. Chamar o número contra a violencia de xénero. Si, o 016. 016. 016. Vale, pois chamaría o 016. Pero hai que facer algo, porque se non se está aí E socorrer a la víctima. Entón, que facemos? Claro, seguir paz, seguir paz. Claro, socorrer a la víctima Socorrer. y yo que sé, pegarle en la cabeza al tipo. A ver, no, porque pode ser que tamén Ou pode mellor pódenche pode pegarte na e pódenche avisar a policía canto antes, porque eles son os que saben o que facer. Eu intentaría solucionalo falando e preguntando por que pasa esto. Eu denunciaría. A violencia de xénero temos que denunciar. Denuncialo. Avisar a policía se é algo moi gordo, así que levar a muller ou o home ao hospital si están, sabes, Si está moi mal. Vale, entonces que facemos para que o home pare? Para que non nos siga maltratando. Que pidiéndole por favor. Sí, Eva, e crees que va, Sí, que van a facer caso? No, si no le metemos una patada y ya está. Claro, como nos dixo a profesora. Claro, diciendo, tranquilo, tranquilo, no te preocupes. Eh, vale, ese colle unha pistola, ese colle unha pistola que? Si no la tiene. Claro, Ah. e si non coge se dispara. Morreu. Ya, pero entonces ya estaría muerta la víctima. No, é porque eu Igual creo a la víctima no, no tiene falta atrás y lo mataron. Que sufra mellor. Claro. Y luego la mata. Y entonces tú como vienes a salvar Porque non Claro, meterse e dicir, a ver, podemos falar isto, non a violencia non. Salimos ao medio, salimos al patio y pasa eso. Salimos mal. Vale. Pois eu Los profes. Ah, Llamar a los sí. profes. Claro, a personas máis maiores. Llamar a policía. Adultos. Claro. E tamén A los profes y mientras tanto que uno va a avisar y el otro pues chama a policía. A No, el otro, 016. el otro retiene el otro. Claro. Dicíndolle que estea tranquila, que non pase medo, Que xa ven ahora a policía. Que non ten que preocuparse. Apartando a víctima do que lle está facendo dano e pedir axuda. Llamar a la ambulancia para que la vengan Estamos facendo todo o posible para que vaia oír o que lle fixo o maltratador. Castigao. Castigou sin comer. Pero tamén como que fixese as tarefas algunhas para que vexa o que se sinte. Castigao sin libros. Castigao sin leer libros. Castigao sin Chamar a chamando a policía e levar ao cárcere o maltratador. Castigada na pared mirando a la pared. Castigao en la pared. Pois falando con él. Llevarlo a la cárcel. Castigao en su cuarto. Castigao en su cama. Pedir unha orde de afastamento do maltratador á víctima. Castigao. Castigao. Castigao 100 meses, 100 meses de tabla. Que o ten todo? Pero habría que llamar a la policía. E non é este que sale na tele. Pois eu collín unha sartén e Teño securitas Direct. Ai, que no, no, no. Dalle unha patada aí abaixo. Sentado afuera en la calle. Facendo traballar duro. Castigao mirando castigado, castigado sin juguete. Castigao sin móvil. Para facer as tareas do fogar durante unha semana para ver como se sentía a súa muller. Castigao sin tablet, sin película. Castigao sin ir a la biblioteca. Castigao sin libros. Quedarse en la clase. Levando a policía tamén para que pois o metan na cárcel ou algo. Castigao sin pintar. Castigao. Facendo nun centro de rehabilitación para contra o machismo. Castigao sin conto. Facendo que quedan uns cantos anos en prisión. Castigao sin dormir. Castigao en el armario. Castigao sin cena. Sin recreo. Se hai unha comisaría cerca, imos rapidamente que collan pistolas. En mis hombros y me cuesta andar. Pero No día da violencia de xénero traballamos este libro, que é o libro dos porcos. Trataba sobre unha familia donde a nai tiña que facer prácticamente todas as tarefas da casa. Entón marchou da casa e deixou a familia, os dous nenos e o pai, a ver que facían. E non fixeron nada de proveito. Non sabían facer nada e deixaron a casa patas arriba. Cando volveu a nai, suplicáronlle que volvese e que eles lle axudarían. O home e os fillos danse conta de que sen ela non poden facer nada. E despois, cando xa volve a muller, pois xa lle axudan os fillos e o seu home, e xa colaboran todos na casa. Eu hasta que vira o vídeo non entendía a portada, pero agora xa sí, porque a muller, o sea, carga con toda a súa familia, fai todo. De un barco. Que pasa por aquí? Como ve la boca? A violencia de xénero temos que combater. A violencia de xénero temos que denunciar. A violencia de xénero temos que combater. A violencia de xénero temos que denunciar. E xuntos imos a remar nunha mesma dirección. Todos xuntos imos a remar nunha mesma dirección. A violencia de xénero temos que combater. A violencia de xénero temos que denunciar. La culpa que me aprieta se posa en mis hombros y me cuesta andar. Pero dibujé una puerta violeta.